Que tal, saudos? Dous novos detidos no marco da Operación Saona que permitiu a incautación dun alixo de 4 toneladas de cocaína no Barbanza. Os arrestos producíronse no Campiño e en Palmeira. Imos con máis datos de contado, xusto despois dos titulares. Nova xornada de protestas na atención primaria nos centros de saúde de toda Galicia. Esta mañá repetíronse as concentracións dos representantes sindicais, como esta en Pontevedra. Acusan a Consellería de Sanidade de non afrontar as negociacións con vontade de acadar acordos. Caldas, Cuntis, Moraña, Portas, Barro, Campolameiro e a Estrada apostan por mancomunar o servizo de recollida de residuos. Os alcaldes mantiveron unha primeira xuntanza para analizar esta posibilidade. A ampliación da lonxa do porto de Tragove en Cambados estará lista para a campaña de Nadal. Así asegurou o presidente da Xunta na visita que realizou ás instalacións, indicando que a previsión é que os traballos estean rematados a mediados do vindeiro mes. Na estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia estudan se no Salnés é viable mudar os emparrados por viñedos empalizados. Cando menos esta estructura preséntase como alternativa máis ergonómica e respectuosa coa contorna. Na Vega levan xa 5 anos con este proxecto e precisan doutros 3 para tirar conclusións definitivas. E a Deputación da Coruña decide ampliar ata o 3 de decembro o seu programa de bonos Mercanavila. A institución provincial atende así a solicitude formulada por numerosos concellos da provincia, entre eles os de Boiro e Noia, ante o éxito de participación. Pois con todo isto comezamos e están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Dous novos detidos no marco da Operación Saona que no pasado mes de setembro permitiu a incautación de preto de 4 toneladas de cocaína descargadas na Pobra. Estes arrestos producíronse no lugar do Campiño e na parroquia ribeirense de Palmeira, onde os axentes da Audico levaron tamén a cabo varios rexistros domiciliarios. Con estas son xa 13 as detencións realizadas no marco desta operación. Entre os implicados que xa ingresaron en prisión tras prestar declaración no xulgado de Muros figuran o presunto responsable da trama na comarca e os 3 tripulantes do narcosubmarino que transportou a droga dende Sudamérica. Nova xornada de protestas na atención primaria nos centros de saúde de toda Galicia. Esta mañá repetíronse as concentracións dos representantes sindicais. Acusan a Consellería de Sanidade de non afrontar as negociacións con vontade de acadar acordos. Creen que os cambios que se queren aplicar na reorganización da atención primaria non son posibles sen incrementar o persoal. Toda a reestruturación da primaria, pero como son médicos e enfermería que teñen poucos profesionales e queren utilizar o criterio que cos mesmos recursos humanos que teñen, pois que fagan guardias, que fagan as consultas, e que todo para un, entón non sin dar nada a cambio, e iso non se pode facer así. Entonces agora parece que efectivamente, dada esta folga estas concentracións que estamos facendo, pois quérense sentar a negociar. Hai que negociar cos profesionales, hai que negociar cos sindicatos de mesa e a ver, que non nos entreguen así unha folla en blanco para esta reestruturación da primaria tan importante. Despois o único que fan é pedir que todo ese persoal que está explotado, que está facendo quendas superiores a que teñen, que están facendo prolongacións de tarde, gardas en PACs e demais, que sigan facendo todas esas cousas a cambio de nada. O sea, que non pode decir o conselleiro, e que me disculpe, que salga na tele dicindo solidaridade e que estamos tratando con pacientes, cando el é o primeiro que se esquece que está tratando con pacientes e con traballadores. E tamén nova xornada de folga das traballadoras da limpeza do Hospital do Salnés. Reclaman a equiparación de salarios e condicións ao resto de hospitais do Sergas. Ao longo deste mes están a convocar paros de 2 horas por cada quenda os martes e mércores, xunto coas compañeiras dos hospitais do Barbanza e de Cee, que tamén se atopan na mesma situación.
As traballadoras do Servizo de Limpeza do Hospital do Salnés volven escenificar a súa situación. Esta mañá organizaron unha nova concentración ás portas do centro nunha nova xornada de folga. Uns paros de 2 horas por quenda os martes e mércores que iniciaron a semana pasada. Nós o que queremos é ter unha cita ca Consellería de Sanidade, vale, para chegar a expoñerlle o problema que temos nós e chegar a unha solución xusta para mellorar as nosas condicións salariales e laborales. Xunto coas compañeiras dos complexos hospitalarios do Barbanza e Cer reclaman equiparación de salarios e condicións ao resto dos hospitais do Sergas. Moitos anos facendo o mismo traballo e cobrando menos e as condicións laborales inferiores. Explican que levan meses agardando por unha reunión co Sergas sen que houbese ningún tipo de resposta. Pedimos a esa reunión para poder expresar, e incluso nos propios centros, é dicir, tanto neste como no DC como no do Barbanza, sí que xa hubo algún contacto cas propias direccións dos centros, pero nos remiten lóxicamente que é unha cousa que non é provincial nin é comarcal, senón que é do propio Servicio Galego de Saúde, neste caso da Consellería de Sanidade. Nós insistimos unha vez máis que queremos que é totalmente injusto e que non se pode ter a estas persoas facendo o mesmo traballo, lóxicamente cobrando cantidades inferiores ou con condicións de traballo inferiores. E manterán o seu calendario de paros e movilizacións daqui a fin de ano. Te nos costa, máis que nada no salario tamén, vale, porque cada vez que estamos en huelga desquítanos do salario, pero con ganas de seguir para diante. Para estes paros decretaronse uns servizos mínimos do 67% que dende a CIGA consideran excesivos. E o BNG de Outes volve demandar aos Sergas que dote do persoal necesario ao centro de saúde da localidade. Ademais da cobertura das vacantes, exixen a reposición das consultas de matroa e pediatra a tempo completo e que se manteña a atención do PAC os sábados pola mañá. Non se trata dunha demanda nova, senón que os nacionalistas de Outes levan tempo facéndose eco das queixas veciñais ante os recortes en materia de sanidade que deixaron o centro de saúde baixo mínimos. Na actualidade levan semanas con tan só 3 dos 6 médicos asignados ao centro, posto que non se procedeu á cobertura das baixas e das vacacións. A denunciar e visibilizar unha situación que se leva repetindo nos últimos meses de falta de personal e de improvisación da Xunta de Galicia e dos Sergas na xestión que lle compete do Centro de Saúde de Outes. Os nosos veciños levamos sofrindo durante anos por recortes e improvisacións ante a falta de cubrir as baixas temporais, as vacacións do persoal, dos médicos de cabeceira. A esta situación súmase o recorte nas consultas de matroa e pediatra que tan só atenden unhas horas ou días á semana. E a partir de xaneiro, a Xunta ten intención de pechar o centro de saúde os sábados pola mañá para centralizar o servizo no PAC de Noia. Algo que xa é permanente, como por exemplo o recorte do servizo de pediatría, que agora mesmo temos medio servizo de pediatría só polas mañás. A mesma situación que co servizo de pediatría tamén nos pasa coa matrona e así con tantos outros servizos, como por exemplo que pretenden eliminar a atención médica en Outes os sábados a partir do ano que ven e centralizalo todo no PAC de Noia. Tamén a alcaldesa de Muros, María Lagos, solicita unha reunión urxente co conselleiro de Sanidade, con Antonio Gómez Camaño, para buscar unha solución coa que recuperar a normalidade no servizo de pediatría no centro de saúde da localidade. A través dunha carta remitida á consellería, a rexedora muradá mostralle a súa preocupación pola situación do servizo ao levar máis dun ano e medio cunha baixa de longa duración do único pediatra que traballa no ambulatorio da localidade. O problema súmaselle agora que a outra pediatra que atendía varias horas a semana as familias de Muros no centro de saúde de Carnota está tamén de baixa dende hai varios meses, polo que xa non hai médico especialista para a maioría dos nenos e nenas que deben ser atendidos por outro profesional de medicina xeral. E no caso dos de 0 a 3 anos teñen que ser derivados a Outes ou Noia. Segundo explica a rexedora, estas carencias no servizo provocan as queixas das familias moi preocupadas pola saúde dos seus fillos e fillas e pola repercusión na conciliación laboral derivada desta situación. A atención sanitaria é unha atención sanitaria de calidad. Cuntis, Caldas, Moraña, Portas, Barro, Campolamiro e a Estrada apostan por mancomunar o servizo de recollida de residuos. Os alcaldes mantiveron onte unha primeira reunión para analizar esta posibilidade. Finalmente acordaron elaborar un estudo para valorar a viabilidade de implantar un sistema de carácter supramunicipal, algo pro que pedirán a colaboración da Deputación de Pontevedra.
Caldas, Cuntis, Moraña, Portas, Barroa, Estrada e Campo Lameiro dan os primeiros pasos para impulsar un servizo de recollida e tratamento do lixo de carácter supramunicipal. Onte mantiveron un encontro representantes de todos os concellos para asentar as bases deste proceso. O tema do lixo é un escenario que está cambiando, que vai a cambiar moito, que as tarifas van a cambiar, todo vai a cambiar e, polo tanto, o que fixemos onte había todos os alcaldes, indispensablemente, independentemente do color político que somos, porque somos de diferentes opcións políticas, que temos que intentar mancomunar os servicios, chegar a un acordo entre todos, porque vai a redondar na calidade dos servicios dos veciños e das veciñas. No marco do encontro, os asistentes á reunión acordaron elaborar un estudo que permita detallar as fórmulas máis axeitadas á hora de economizar e reducir os custos desta prestación. Para impulsalo, pedirán a colaboración da Deputación de Pontevedra. Avanzamos neso, quedamos en ter outra reunión para xa ir dando un poquinho máis fino todo isto. Sabemos que vai ser un proceso lento e laborioso, porque hai que facer un estudio de todos os concellos. O Concello de Estrada é o único que tiña un pequeno estudio feito, e Barro tamén, e os outros tal. Incluirase toda a xestión de todo o lixo, é o que queremos facer, e de toda a limpieza viaria en todos os concellos, independientemente das zonas que se ocupen. Hoxe o alcalde de Cuntis visitou a Deputación pontevedresa, momento que aproveitou para presentar o presidente Luís López os primeiros pasos deste proxecto supramunicipal. Para López, estas iniciativas son sempre unha boa nova. Cando un vai a fórmulas de cooperación, como aparenta ser esta, pois vai a ser moito mellor. É dun proxecto que é fundamental e estratégico, como pode ser isto, pois chegado o momento, cando este maduro, nós encantados de sentarnos e analizar todas as vías e posibilidades de colaboración. E o alcalde de Cuntis e o presidente da Deputación de Pontevedra asinaron esta mañá o convenio para a construción das novas piscinas municipais ao aire libre e un edificio polivalente. No marco do Plan Extra e do Mais Provincia, a Administración Provincial achegará case 653.000 euros para dar forma a este proxecto, contía que supón o 100% da obra. Son unhas instalacións totalmente novas que van a cambiar a ubicación das piscinas municipais que temos neste momento, que polo convenio termal teñen que se ubicar noutra parcela tamén agora a titularidade municipal, e é unha inversión importante para o Concello de Cuntis, e creemos que o apoio da Diputación, e neste caso o seu presidente, é primordial para este proxecto tan importante para Cuntis, que escollemos para esta financiación e que se vai a facer realidade, creemos que ao largo deste vindeiro ano. Estábamos esperando justamente para firmar o convenio e a partir de hoxe iniciar os trámites de licitación da obra, que se estima que nun prazo de 8 meses este acabado. E isto é o camiño que estamos a articular cos concellos, cos pequenos e medianos. Con Cuntis é un exemplo. Fai 10-15 días estábamos ali, en Piñeiro, Arcos, tamén poñendo a disposición dos veciños e veciñas a mellora dunha estrada provincial, 10 días, 1 millón de euros para Cuntis. No Pazo Provincial, López e Campos selaron un acordo a través do cal o organismo provincial achega 652.800 euros, 500.000 con cargo ao Plan Extra e 152.800 con recursos do Mais Provincia para financiar a obra. O proxecto ten por obxecto a construción de 2 piscinas cubertas, unha de adultos e outra infantil, así como un edificio polivalente que funcionará como elemento de servizo ás devanditas piscinas con vestiarios, cantina e control de acceso. A parcela de titularidade municipal ten unha superficie de máis de 7.000 metros cadrados. Con respecto ao presente ano 2025, a colaboración da Deputación co Concello de Cuntis non se limita únicamente ao Plan Extra. O Concello recibiu de mans do organismo provincial máis de 1.200.000 euros a través de programas do Servizo de Cooperación como o Plan Mais Provincia e o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. A ampliación da lonxa do porto de Tragove, en Cambados, estará lista para a campaña de Nadal. Así o asegurou cando menos o presidente da Xunta na visita que realizou a esas instalacións. Segundo Alfonso Rueda, a previsión é que os traballos estean rematados a mediados do vindeiro mes. O investimento que está a realizar Portos de Galicia acada
os 1,37 millóns de euros. O proxecto permitirá renovar a sala de poxas con dous circuitos diferenciados, un pro peixe e outro pros bivalvos, que xa se estreou este mes de novembro co inicio da campaña da volandeira. Ademais, habilitáronse novos espazos de almacén, oficinas, vestiarios e aseos. Tamén se instalou unha nova cuberta, construíuse un novo soportal ou cuberta para a carga e descarga de furgóns e unha área duns 300 metros cadrados para o tratamento, limpeza e preparación do peixe. Rueda destacou a importancia da lonxa cambadesa. Non en van, nela descárganse máis de 600.000 kilos de peixe cun valor de venda de 6,3 millóns de euros. Despois de momentos moi difíciles e que poden volver no futuro, hai que disfrutar do que estamos vivindo neste momento, que é un instante, un período de tempo, e agardamos que se prolongue durante os meses vindeiros, de moi bo produto a moi bo precio e, polo tanto, que a xente do mar, que ten un traballo tan duro e ás veces pouco agradecido, pois que o se poda disfrutar do seu traballo e de que está recolectando o mellor marisco do mundo. E, por lo tanto, o mellor marisco do mundo hai que darlle tamén unha instalacións para que se poida conservar, para que se poida comerciar con el, para que se poida poñer en valor o mellor posible. Eso que está facendo a Xunta de Galicia. E da crónica política, o pabillón de Xil no concello de Meaño acolleu un ano máis o xantar de Nadal organizado polo Partido Popular. Preto dun milleiro de persoas acudiron á convocatoria realizada polo líder da formación a nivel local e alcalde do municipio, Carlos Vieitez. O menú o tradicional destes encontros meañeses: empanada, polvo a feira e carne ao caldeiro. Nesta nova edición, a cita serviu para exhibir a unidade do Partido Popular baixo a dirección de Vieitez. De feito, o rexedor estivo acompañado tanto polo líder do PPDG na provincia, Luis López, como polo líder dos populares galegos, Alfonso Rueda. A veciños e compañeros, o que vos pide que valoramos o que temos e sintámonos orgullosos de ser meañesos. Estou seguro que entre todos xuntos lograremos un Meaño, un mellor Meaño, para poder vivir, para poder traballar e tamén para poder disfrutar. Foi aquí, en Meaño, donde entendeu e se entende que o PP é a casa común dos que son ideolóxicamente do PP, pero tamén dos que queren o mellor para Meaño. Meaño entendeu que o Partido Popular é o que mellor entende e atende as necesidades dos veciños. En Meaño, aquí o PP entendeu que a nós só temos ollos para o futuro. A transformación que se levou deste precioso concello veu das mans do PP e vai a seguir das mans do PP. Como aquí hai moitas cousas que facer, como aquí hai moitos proxectos ben planteados por un alcalde que é, teño que dicilo, un tipo duro, un tipo firme e un tipo que ten claro que Meaño está por enriba de todo. A min xa mo demostrou, ten todo o meu respeto e seguiremos facendo o que sabemos facer, que é pouco ruido, moita xestión e comprometernos que como merece. Por lo tanto, a Xunta está con Meaño. Bueno, na conta atrás para ese 25N seguimos coñecendo propostas que nos chegan dos diferentes concellos para conmemorar ese Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Logo da publicidade coñecemos as propostas que nos chegan dende os concellos de Boiro e Noia. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Deputación da Coruña decide ampliar ata o 3 de decembro o seu programa de bonos Mercanavila. A institución provincial atende así a solicitude formulada por numerosos concellos da provincia, entre eles os de Boiro e Noia, ante o éxito de participación. A Deputación da Coruña amplía ata o 3 de decembro o prazo de vixencia do programa Mercanavila. A decisión atende así ás peticións formuladas por varios concellos, entre eles os de Noia e Boiro, e a Federación Galega de Comercio, que recolle as demandas das asociacións locais.
debido ao éxito da iniciativa. Seguimos, tanto Noia como Boiro, liderando ese ranking a nivel provincial, pois é para nós é unha satisfacción, non? Que os nosos comerciantes pois aumenten o número de ventas con este tipo de iniciativas, non? Eu desde aquí quero darlle as gracias á Diputación e personalmente ao presidente da Diputación por este tipo de iniciativas, porque o comercio pois o ven moi ben, non? Segundo explicou o rexedor boirense, neste tempo descargáronse uns 80.000 bonos e as vendas superan xa os 9,6 millóns de euros. Os datos están aí encima da mesa. A día de hoxe se canxaron máis de 80.000 bonos cun valor de ventas de máis de 9,6 millóns de euros, que é unha cifra importante para os concellos de menos de 20.000 habitantes como o noso e como Noia, non? A ampliación do prazo de Mercanavila permitirá ademais aos consumidores poder aproveitar o período de ofertas do Black Friday, conseguindo descontos adicionais e anticipando tamén as súas compras de cara ao Nadal. Os usuarios teñen de prazo ampliado ata o 3 de decembro para descargar o bono de 100 euros na web mercanavila.gal. Serán un máximo de 100 euros por persoa, que poderán aplicar descontos automáticos de entre 5 e 15 euros en función do importe de cada compra, sempre que se realicen nos establecementos adheridos ao programa. Bueno, pois dende o Concello Veciño de Ribeira aplauden esta ampliación do prazo desta campaña Mercanavila, aínda que critican que se limitara únicamente esta iniciativa comercial a aqueles concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes. A alcaldesa María San Pedro pide que se modifique esta cláusula permitindo aos negocios de Ribeira poder beneficiarse destes bonos que, segundo di, repercuten positivamente no desenvolvemento económico do municipio. Mostrar o rechazo ao que foi a campaña Mercanavila, unha campaña que, dende logo, creo que non foi nada acertada por parte da Deputación da Coruña, deixando fora ao que son os concellos de máis de 20.000 habitantes. Nesta provincia somos varios os concellos que estamos entre 20 e 50.000 habitantes. Creo que sempre lle pedimos ás deputacións, neste caso a Deputación da Coruña, que deben estar da man de todos os concellos, pero apoiando principalmente os de menos de 50.000 habitantes. Dende logo, creo que é unha discriminación para o noso tecido comercial, para os nosos comerciantes, e así o viviron ademais nas súas propias carnes, non? Como xente de Ribeira, pois si a mercar aos concellos veciños en detrimento do que era a baixada de ventas aquí nos primeiros fines de semana dese bono Mercanavila. O xulgado do mercantil número 3 de Pontevedra homologa o plan de reestruturación de Atunlo o Grove. A maxistrada indica que os efectos do plan se estenden ao propio debedor e a todas as clases de créditos afectados, aínda cando non o suscribiran ou non votasen favorablemente. Nun auto, a xuíza sinala en concreto que non son rescindibles o pago de taxas e custos en relación coa negociación, a adopción do plan de reestruturación, o pago de honorarios e custos de asesoramento relacionados coa reestruturación, o pago dos salarios dos traballadores por traballos xa realizados, calquera outro pago ou desembolso efectuado no curso ordinario da actividade empresarial ou profesional do debedor e calquera acto, operación ou negocio necesario para a execución ou implementación do plan. Nese auto, que é firme, pois non cabe recurso, sinala a maxistrada que o experto na reestruturación certificou que as conclusións sobre a viabilidade do plan de pagos e da propia empresa, así como do seu valor de continuidade e liquidación, son razoables e adecuadas á súa natureza. A Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, situada en Ribadumia, está a investigar a viabilidade de viñedos empalizados máis económicos que as espaldeiras tradicionais. Esta estrutura preséntase como alternativa aos emparrados clásicos do Salnés, que presentan como principal problema a derivados fitosanitarios. Na Vega levan xa 5 anos con este proxecto, pero para acadar as conclusións definitivas precisan aínda recompilar datos da colleita e a súa calidade durante 3 anos máis. Esta é unha estampa pouco habitual do Salnés, pero que co tempo podería ser máis común. Na Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, situada en Ribadumia, están a investigar a viabilidade destes viñedos empalizados, un sistema semellante aos das espaldeiras tradicionais, pero con diferenzas importantes. Diseñouse un sistema en empalizada no que poñemos unha estrutura con unhas crucetas, uns brazos, na parte superior con 5 aramios,
e logo subimos a cepa a unha altura de un 10 de alto para tamén evitar máis os problemas que teñen que ver cos fungos, etc. E onde vamos a ter unha boa ergonomía de traballo tamén. Vamos a realizar as labores de poda, de vendima, a altura das mans. Este sistema podería presentarse como alternativa ao emparrado clásico do Salnés, co obxectivo de seguir reducindo o impacto da actividade vitivinícola na contorna. Os emparrados van ben aquí no Salnés porque permiten unha boa expresión da variedade, Albariño en concreto, que é a que con maior implantación. Que pasa? Que estes emparrados teñen un problema das derivas dos fitosanitarios, principalmente, non? É dicir, que como se aplican os tratamentos en vertical, pois sempre a deriva dos produtos é maior respecto ás empalizadas e espaldeiras clásicas. Con ese obxectivo estáse a pensar neste método sen que a produción caia e mesmo se poida chegar a incrementar a calidade da uva. Xa temos as primeiras ensaios, plantacións, con a densidade de 55.000 xemas hectárea, que non é moito, e xa a producir esos 12 kilos que admite a de Rias Baixas, é dicir, que é un sistema que permite ese equilibrio perfecto de bo rendemento produtivo, o máximo que estamos chegando dentro do que é a DEO, e unha boa calidade, porque tamén madura moi ben, froito dese bo tratamento que se lle pode dar á cepa. Este sistema tería outras vantaxes como mellorar a protección da uva fronte aos excesos de insolación, favorecer o equilibrio das varas, minguar a ameaza dos fungos, favorecer unha maior mecanización do solo ou reducir os tempos de vendima. Cuestións que están a analizar na EVEGA dende hai 5 anos, dende que comezaron con este estudo. Por diante quedan aínda outros 3 anos ata tirar as conclusións definitivas. Fai falta cando menos 3 anos consecutivos de toma de datos para que fortaleza o propio resultado, e entón a partir do ano que ven sí que xa tomaremos eses datos, igual que tamén incluso non só da calidade e a colleita que se produce, sino tamén incluso podamos a madeira de poda para ver cal é o índice rabaz. Na subzona do Salnés hai xa distintas parcelas que se están a inspirar neste sistema e onde os técnicos da EVEGA xa recollen datos que confirman que se está logrando o rendemento máximo e unha calidade de uva ideal. O Concello de Boiro celebrará o 25N centrándose na prevención da violencia digital. Ademais do acto institucional do martes, estánse a desenvolver programas de intervención en sexualidade e saúde mental nos centros educativos. O acto institucional para conmemorar o 25N en Boiro dará comezo ás 11 da mañá coa apertura dunha exposición na entrada da Casa Consistorial, que posteriormente realizará un percorrido polos centros sociais de todo o municipio. Darase lectura a un manifesto e posteriormente haberá unha sesión de microaberto onde os escolares presentarán as creacións dun obradoiro musical. Este ano celebraremos o propio día, o día 25 de novembro, cunha serie de, a declaración institucional, coa inauguración de unha exposición permanente na Casa do Concello que despois será móvil por centros de ensino e centros sociais, e ademais contaremos con a colaboración de 3 centros de ensino, o alumnado de primeiro de ESO dos centros de ensino secundario, que van a realizar unha actividade para finalizar unhas actividades lectivas que estuvemos realizando con eles, financiadas co Pacto de Estado do Ministerio de Igualdade, que tratan sobre a música. É un obradoiro musical no que se traballa de forma transversal a eliminación e a loita contra a violencia de xénero, o machismo e a violencia contra a muller en xeral, non? Ademais dos actos do propio martes 25, ao longo de todo o mes estánse a desenvolver actividades de concienciación en colaboración cos centros de ensino centradas na violencia digital. Estou contento porque non só queda nese manifiesto que facemos todos os anos este martes 25, sino que hai alrededor dese manifiesto hai unhas actividades para darlle visibilidade á problemática que temos na nosa sociedade, que ojalá non estuéramos falando dello, non? Entonces, pola miña parte, que todo o mundo participe o martes 25 neste manifiesto, e que creo que xa se empezou neste mes xa estas actividades e que seguirán hasta o próximo martes.
Tamén as entidades sociais participan activamente na programación, como é o caso do colectivo Turbina, que realizará un flash mob e varias intervencións a pé de rúa. Ademais, as instalacións municipais tinguiránse de violeta durante esta xornada reivindicativa. E o Concello de Noia conmemorará o 25N cunha serie de actos que darán comezo este xoves co acendido do lumeado violeta na Casa Consistorial. O sábado 22 desenvolverase un obradoiro de defensa persoal para mulleres no casino, mentres que o domingo a Sociedade de Liceo acollerá a representación teatral de Ámate a cargo da Asociación Cultural O Xeito. O martes 25 celebrarase unha concentración fronte ao Coliseo Noela na que se procederá á lectura dunha declaración institucional ás 12 menos cuarto, seguida dun minuto de silencio. Durante toda a xornada terá lugar un concurso de fotocall baixo o lema Noia di non, no que repartirá vales de compra entre os premiados. O mércores 26 pechará a programación unha sesión de contacontos para nenos e nenas de primaria. E antes de marchar, volvemos a Ribeira. A Corporación Municipal ofreceu unha recepción aos deportistas de Kempo que veñen de participar no Campeonato de Europa coa selección española. Os barbanzáns fixéronse con 18 medallas nas distintas categorías que evidencian a gran proxección deste deporte na comarca. Familiares, amigos e representantes institucionais quixeron con este acto celebrado a pasada tarde no Salón de Plenos de Ribeira recoñecer o esforzo dos deportistas do Club Kempo Barbanza que veñen de conseguir 18 medallas no Campeonato de Europa celebrado en Ciudad Real. Estas 18 medallas, non, que conseguichedes pois recentemente nese campeonato europeo, ese campeonato de Kempo no que representaba despois non só a Ribeira, que de logo creo que é un orgullo, non, que levedes o nome da nosa cidade, o nome de todos os veciños e de todas as veciñas, sino tamén a selección española, que supoño que eso supondrá unha gran responsabilidade tamén, como non, e desde logo que o fagades pois con tanto éxito, con tanta proxección e con tanto esforzo, non? Capitaneados por Iván Parada, ouro en semikempo de menos de 80 kilos senior e prata en catas senior, atopábanse as promesas do club. No a Santa María, Naira Parada, Marta Teira, no Albeira e Tiago Vidal. Xunto a eles o pobrense Juan Ramillares, ouro en semikempo en knockdown, prata en full kempo e categoría máster de menos de 70 kilos. É un orgullo para min ter a estes compañeiros. Bueno, Marta xa leva uns anos salindo comigo, Noa desde pequeniña, Tiago acaba de meter ahora a cabeza, así que igual que miña filla Naira, que para min é un orgullo bestial que forme parte comigo da selección española, no Olveira, que creo que é un rapaz que vai a ter moitísimos éxitos, sobre todo no combate de suelo que tanto lle gusta. Creo que vai a ser o seu fuerte, polo que vamos a loitar e polo que queremos que o noso clube crezca ahora mismo. Sobre todo o meu entrenador, vale, Miguel Pérez, do Club Campo Pobra, e os compañeros do Club Campo Barbanza por estar ali, e máis os compañeiros tamén que viñaron competir comigo. A miña traxectoria leva moitos anos facendo un pouco de éxito gracias aos logros añadidos. Dende o Concello fixeronlle entrega dun agasallo en recoñecemento á súa dedicación e esforzo. A próxima cita destes deportistas será no Campeonato de España, que se celebrará a vindeira fin de semana. E así rematamos máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.